ilustres, o que non se puido, o que non se puido revelar ninguén, porque aquello era a vontade dos emigrantes da Habana. Así que, postos a botarlle en cara cousas a Murguía, que non para xente de botarlle en cara cousas, eu creo que levou sobre as súas costas o peso do galeguismo. Carallo, no, que tú además fuiste el presidente, que tú fuiste además tal, tú dejaste que se encerrara a Rosalía Andrés en el piso, y tú rompiste las cartas, y tú, dale, ¿no? Está en pistola. Bueno, entonces claro, 1800 creo que en 91, cuando trasladan los restos de Rosalía a o panteón. Bueno, aquí temos a familia, temos a Murguía e os seus filhos. Así que tamén é unha forma abreviada de darlle valor a este cemiterio, dicir que está representado o regionalismo, as súas figuras máis importantes: a familia de Rosalía, Curros e Fondal. De Pondal non me querería esquecer porque, desde un punto de vista de normalización lingüística, creo que podemos considerar a súa tumba como precursora, porque está escrita en galego. Bueno, as fillas, algunas tamén con valores artísticos, grandes dibuixantes e pintoras, pois o que chegou a ser pintor Ovidio, que morreu moi novo, como boa parte dos pintores da súa xeración, que morreron moi novos, tuberculose e outras doenzas daquelas, que por morrer novos e románticos, o coñecémonos na historia como a xeración doente. Bueno, entón, xa pouco me queda, máis que para rematar unha paradiña a que vos digo de Pondal, e unha última paradiña e despedímonos. Parece vos ben? Pois imos sobre os nosos